Cando se vende coñecer que o Ministerio de Defensa vai gastar case 400.000 euros nas bancadas para o desfile das Forzas Armadas que pretenden realizar na nosa cidade o próximo 30 de maio, desde o Bloque Nacionalista Galego queremos reiterar o noso máis firme rexeitamento a que Vigo acolla este acto de exaltación militarista e españolista. Un acto que, para alén do seu carácter casposo e arcaico, é claramente incoherente e incompatível coa defensa da paz nun contexto de crecente belicismo e é, ademais, un dispendio de recursos públicos absolutamente injustificável. Non se pode pregoar o non á guerra e despois encher as rúas da maior cidade de Galiza con militares e armas nun acto que, ademais, vai estar presidido por unha monarquía española que é un residuo antidemocrático, corrupto e anacrónico. Desde o BNG dicimos alto e claro que a paz non se construe nin alenta con exhibicións de armamento. Non podemos aceptar actos de propaganda que só serven para tentar xustificar unha carreira armamentística da que tamén participa o goberno español, que só obedece aos intereses do imperialismo e da industria da guerra. A paz deféndese apostando de verdade na xustiza social, na cooperación, na solidariedade internacional e no respeto aos dereitos humanos e á soberanía dos povos e nacións do mundo. A guerra só beneficia a uns poucos, pero é o pobo quen sempre paga a factura. En forma de morte e destrucción onde se produce, pero tamén cunha brutal carestía dos prezos como xa estamos a vivir e co aumento da inseguridade. Por iso dicimos que nunha cidade como Vigo, fondamente comprometida coa paz, non caben desfiles militares. Polo que facemos un chamamento aos movementos sociais, ao tecido asociativo e ao conxunto da veciñanza da nosa cidade a expresaren o seu rexeitamento a este acto e reclamar que non se celebre, porque non queremos nin guerra, nin OTAN, nin gastos militares, o que queremos é paz e soberanía.